crise da vivenda é unha das problemáticas máis urxentes que afronta o mundo moderno, afectando a millóns de persoas en todo o planeta. Esta situación, que se manifesta na escaseza de vivendas accesibles e dignas, está profundamente entrelazada con factores económicos, sociais e políticos, que perpetúan a desigualdade e a exclusión. A medida que as cidades medran e os custos aumentan, milleiros de familias vense obrigadas a vivir en condicións precarias. Neste contexto, a crise da vivenda non só reflexa un desafío en termos de infraestructura, senón tamén unha grave cuestión de xustiza social que exixe unha resposta urxente. A crise da vivenda afecta a diferentes núcleos sociais. Pero, cal será o futuro que lle espera ás novas xeracións? Falamos con diferentes xoves acerca deste problema actual. Hola, son Sara, teño 23 anos, vou falar da miña experiencia en tema de alquileres de pisos, eu en concreto pisos para estudiantes en Santiago, que é onde tuve que estudiar a universidade. E si me costou un pouco, máis que nada por tema calidad-precio. Máis que nada porque se pasaba moitísimo no tema do alquiler, para moitas veces para o que era o piso ou na zona onde estaba o piso. Si me encontrei con algún que estaba en moi malas condicións, pedían un pastizal. Eu, no meu caso, o primeiro ano foi algo máis difícil porque estaba eu sola e metíme un piso, pero tuve bastante suerte en relación á zona, porque estábame xusto ao lado da universidade. O segundo ano xa busquei piso con compañeiras e así, o que che digo, pasábanse moitísimo en tema co precio, para moitas veces para o que era o piso en sí. Sí que me parece na día de hoxe, aunque non este estudiando, creo que a xente que o ten bastante difícil en general. E eso. Estou aquí con Sonia, que nos vai falar un pouco das diferencias da vivenda na súa época e na nosa. Cal é a diferencia máis notaria nas vivendas actuales e da túa época? Pois hai varias diferencias. Por un lado están as diferencias económicas e por outro lado están as diferencias estruturais. As diferencias económicas, refírome con eso, que agora son máis caras con respecto ás da miña época, debido a que os tipos de intereses son dos préstamos hipotecarios cada vez son máis caros e tenden a subir aínda máis. E por outro lado, o metro cuadrado da vivenda na actualidade é máis caro que o da miña época. Entonces a forma de construir é máis cara. E por outro lado temos as diferencias estruturais. As vivendas actuais teñen mellor calidade, os materiais son mellores, a eficiencia enerxética que se usa é distinta e moito mellor, están ailladas de mellor forma, usan enerxías renovables, etc. Que opinas sobre a especulación das vivendas? Pois a especulación aumenta ultimamente porque a xente invirte máis como valor seguro en vivendas e os vendedores, ao ver isto, aumentan o precio desproporcionadamente, facendo que a oferta sexa máis cara. Como nai, que opinas sobre o futuro da tua filla neste sentido? Pois que vai ter moitas dificultades para mercar unha vivenda porque os soldos crecen moito menos que vai crecer o prezo das vivendas. E unha gran parte do seu soldo vai ter que estar dedicado a comprar esa vivenda, porque, ademais desto, os intereses hipotecarios cada vez van subir máis, polo tanto vai ser moi difícil poder mercala, e terá que alugar en vez de mercar. Finalmente, grazas ás entrevistas, vemos a preocupación deste problema nas futuras xeracións, e as que xa o están vivindo. Pero, onde acabará todo isto?